En estas eleccións se verá quen queira que escollamos entre a nosa cidade ou Galicia. Como se unha cidade de Galicia fora distinto ao conxunto de Galicia. Ou haberá tamén que nos propoña escoller entre Galicia e España. E nós, queridos amigos, propoñemos outra vez o Partido Popular. Por qué? Porque o Partido Popular é a nosa cidade, o Partido Popular é Galicia e o Partido Popular é España. E eso hai ou pode haber gobernos como o de España nas cidades. E tamén hai e pode haber gobernos como os da Xunta de Galicia nas cidades. E nós lle propoñemos aos galegos que elixan si queren gobernos como os de España nas cidades galegas ou si queren gobernos como os da Xunta nas cidades galegas. E os galegos saberán, sin dúbida, o que teñen que facer e o farán en maio próximo. Se me han enfriado los dientes ya. Eso no. A mí, pero no vale. Falta el selfie. Que parece que es mucho contrato. Desde arriba. Hacia aquí. Calquera de nós, cando queremos e vivimos a política como un modo de servicio público e nas redes, pedindo a dimisión do seu portavoz municipal ou ameazando Galicia, o banco que nos ten permitido sempre achegarnos a xente, escoitala e representala. Queridos amigos, moitísimas gracias por estaros aquí, por vir desde todos os lugares e acudir a rebaixas que todos lles gustaría ter. Somos ese gran partido que os cataláns vir a partir do luns nos presupostos do Estado de España, dende o goberno da Xunta de Galicia, dende o Parlamento. Amigos e amigas, moitísimas gracias por estar aquí. Somos un gran partido.